moitas gracias por estar aquí, benvidas, benvidos a esta charla. Estamos no IES de Fene, isto xa saben, é o convenio de 0 a 100 que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación. Percorremos os centros de secundaria de Galicia chegando exemplos de empresas, de emprendedores, que nos amosan como puxeron en marcha os seus negocios. Hoxe está connosco un exalumno deste centro, deste IES de Fene, que montou, ademais, non só unha empresa, senón 5, e vainos a falar dela moi pretiño daqui. Empezou todo no Polígono Industrial Vilar do Colo, entre Cabanas e Fene. O mellor é que el nos conte a súa propia historia, faga o percorrido polas súas empresas, así que damoslle un aplauso e a benvida a Francisco Fernández. Benvido, Francisco. Que tal? Bos días, que tal? Séntate, por favor. Bueno, graciñas, Francisco, por estar connosco hoxe aquí. Dicía que eras exalumno do centro. Efectivamente. Agora tes 38 anos, pero hai un par de décadas estabas onde estaban estes rapaces sentados. E dicía tamén que tiñas 5 empresas, non? Pero por ir un pouco ordenadamente e ser cronolóxicos, vamos aos comezos, a cando estabas a punto de sair daqui como estes rapaces e enfrontarte ao mundo laboral. Contanos un pouquiño como foi eso de empezar a traballar, que será o medo tamén que teñen eles de incorporarse ao mercado laboral próximamente. Bueno, pois un pouco, en primeiro lugar, bos días a todos, vale? Un pouco, eu fixen automoción. Eu fui un loco sempre da automoción, encantáronme sempre todo o tema relacionado con eso, tanto soldadura, como torno, como mecanizado, como os propios vehículos en sí, vale? Entonces, pois, bueno, a miña familia había mecánicos, había torneiros, era un tema que me chamaba a atención. De feito, acabei a eso e decidín, pois, facer un ciclo medio. Vale, nese ciclo medio, a verdad que estou agradecido porque aprendí moitas cousas aquí, vale, a partir de aí, pois, nos sacaron a facer as prácticas e tuvemos, no caso meu e dos meus compañeiros, tuvemos bastante sorte en que en varios sitios nos diron a oportunidade de poder traballar, vale. No meu caso, tocoume un sitio que me dixeron que me quedara en recambios, sí que é certo que naquel momento, para min non me gustou, vale, e decidí deixalo, vale, aos 3 ou 4 días, pois empecé noutro traballo, e nese traballo xa me dedicaba exclusivamente pois á reparación de vehículos industriales. Ese foi un pouco o inicio, os comezos de salir de aquí. Unha das túas empresas, quizáis a principal, é a Automoción Vilar do Colo, dese grupo de 5 empresas que tiñas. Polo que lín un pouco para documentarme de cara a facer a entrevista, antes de formar esa empresa estabas noutra e ali chegaches a ser o responsable de maquinaria de recollida de lixo de camións de basura, o responsable da reparación para 4 países diferentes, non? Sí, un pouco nesa empresa eu botei 13 anos, vale, empecé pois aquí cerquiña da miña casa, empecé de mecánico. E, bueno, pois foronme dando traballos, hasta que cheguei a, pois, bueno, fui un responsable da zona norte de España, Bahrein, Jordania e México. Bueno, aí foi un pouco as andadas, por decir así, internacionales. De feito, eu, nese momento, arrepentirme moito de non haberme gustado, no seu día, estudiar o dichoso inglés, vale, que particularmente vos recomendo, que é moi importante. Vale, porque verse neses países sin saber falar un idioma é moi duro, Claro. Un pouco eso, un pouco... Esa foi, digamos, quizáis unha formación que botaches de menos, porque entendo que traballando a nivel internacional con clientes de outros países, a interlocución era complicada. É moi difícil, entonces, bueno, ao final tens que aprendes sobre a marcha, evidentemente me dá nada, pero, bueno, pero respeto todo. En que momento de estar 13 anos nesa empresa que nos comentas, de ser o responsable da reparación desa maquinaria de camións de lixo, etc., decides un pouco voar ti só? Ou seja, tomas a decisión de arriscarte e emprender o teu propio negocio. Pois, principalmente porque me deu a sensación de que deixara de aprender. Vale, entonces, eu sempre o digo, yo digo a moita xente, de toda a xente pensaredes, pois é rariño, a mí encántame aprender, saber cousas, facer cousas novas, a mí non me gusta o traballo monótono. Entonces chegou un momento nesta empresa que sí que é certo que caí na monotonía, vale, entonces pois parece que entrei un pouco en, sabes, en non estar a gusto, entonces moita xente pois me decía, como non montas un taller, como non montas un taller, como non montas un taller.
E, bueno, pois, así empezou. Empezou un taller pequeniño nunha nave de 140 metros e aí empezamos a traballar. E empezou a Automoción Vilar do Colo, Empezou a non? Automoción Vilar do Colo, sí. Contanos un pouquiño, aínda que xa falamos dela, como definirías a propia empresa que creas? A Automoción Vilar do Colo é unha empresa, cando se creou no seu día, era unha empresa na cal eu particularmente tiña moito medo, vale, hasta que me din conta de que non tiña era medo, era respeto. Vale, entonces, pois, bueno, cal foi o tema? Que tiñamos moito respeto a non ter traballo. Entonces, nós nos dedicamos a todo, pois a reparación de turismos, a reparación de excavadoras, a reparación de vehículos do lixo. Evidentemente, o noso coñecemento máis forte, diferenciado hacia o resto, era eso, os camións do lixo. Cal era o problema? Que sí que é certo que non tiñamos nin medios nin cartos para montar unha tremenda de estrutura. Entonces, pois, empezamos moi pouquiño a pouco, nunha nave pequeniña, tiñamos un alquiler que nos costaba moito defendelo, e, bueno, pois, aí empezamos e fomos empezando a tirar. Neste caso, estou moi agradecido sempre a toda a xente que nos apoiou desde o principio, simplemente por amistad ou por coñecemento, sabes, que sempre nos trouxo moito traballo. E tanto eles como os proveedores que sempre apostaron por nós, sabes, non sei como agradecelo eso. E despois hai un apoio que é importantísimo, é o apoio familiar. Eu teño unha nena pequena, que neste caso ahora ten 8 anos, e sí que é certo que para poder falar isto que vos estou falando, teñolle que quitar moito tempo, sabes? Entonces, o apoio da miña muller e o apoio da miña filla, para min é fundamental, vale? Por que? Porque lle quito moito tempo. Vale, entonces, un pouco, esos foron os inicios, sin poñer uns obxectivos moi claros. Os únicos obxectivos claros era que eu que quería era un grupo de xente que estuvera tranquila para traballar, vale, que non estuvera pendente de decir que me van votar, e que non sei, que son un número, e que non sei que non sei canto, non. Aquí o que se trata é que todos estemos tranquilos, o sea, todos, oye, pois temos unha evolución e podemos aprender, podemos mellorar. Si todos podemos mellorar, todos podemos aprender, a empresa non é única dunha persona. Eu sempre dixen o mesmo, o sea, se esta empresa é capaz de generará para todos, non vai generar para min. Vale? Por iso, un pouco, cal é o elemento diferenciador da Automoción Vilar do Colo? Que é unha empresa diferente, vale, nese aspecto. Francisco Fernández é o fundador de Automoción Vilar do Colo, estamos falando con el, ex-alumno deste centro do IES de Fene, estamos en de 0 a 100 achegándonos a este exemplo de emprendemento. Fundas esta empresa no 2019, dicíasnos que antes tes unha experiencia de 13 anos previa nunha empresa, digamos, multinacional, dedicada sobre todo a reparación de maquinaria de lixo, camións de lixo, etcétera, etcétera. Entendo que ese sector é moi especializado, non? Visto dende fora, eu non sabía que requería tanta especialización, pero entendo que adicarse a un sector tan concreto dentro do que é a automoción e a mecánica como os camións de lixo era unha vantaxe para empezar a voar só, é dicir, non hai demasiada competencia nese sector, primaches un pouco iso, ou non tivo que ver tampouco con esa experiencia túa previa? Sinceramente, a experiencia evidentemente nos axudou moitísimo, sabes, pero realmente non empezamos con eso. O sea, eso era un apoio que tiñamos de decir, pois, vamos a intentar que por aí creemos que é o camiño, sabes, pero a realidade é que a día de cando se empezou, pois fixemos de todo, desde turismos, furgonetas, o que fixera falta. Ventaxa que ten, pois, neste caso, os residuos e o camión de basura en sí, pois, a min porque me gusta moito ese tipo de vehículo, porque é un vehículo que incorpora, pois, todas as ramas quere decir, hidráulica, soldadura, electricidade, electrónica, mecánica de chasis, mecánica de equipo, o sea, recolle todas as ramas en sí. Entonces, claro, eso que nos dá, pois moita facilidade en reparación de outro tipo de vehículos, sabes, porque ao final ti tes nun conxunto todo, pero a realidade é que o que estás facendo é unindo moitas pezas, digamos, de profesións, por decir así, sabes, porque un soldador ten cabida na nosa empresa, un torneiro ten cabida na nosa empresa, un mecatrónico ten cabida na nosa empresa, e un electrónico ten cabida na nosa empresa, sabes? Unha persona que sale de automoción ten cabida na nosa empresa, sabes? Entón, ao final, o que estamos facendo é pois xuntar moitas profesións nese aspecto, sabes? Hasta o propio administrativo, o propio financiero ten cabida na nosa empresa. Vale. Ou seja, o lixo realmente supón unha carga de traballo moi importante. Ahora mismo, o 98%. Ahora mismo, de feito, as outras empresas nacen pois un pouco por eso.
por o volumen de traballo que tiñamos de camións do lixo hasta o punto de chegar camións desde Valladolid, desde Madrid, desde Santander, que os queiran reparar aquí, cal é o problema noso? Que, efectivamente, formar a xente leva moito tempo. Vale, o sea, ti non é o caso de, eu digo moitas veces, isto que sin que lle sirva de precedente a nadie, vale, pero ti, como eu digo moitas veces, un camioneiro saca o carné de conducir, vale, o poñemos a conducir nun camión, e queiras ou non, para a empresa, é capaz a producir desde o primeiro día. Vale, pode o facer mellor ou pode o facer peor, pero empeza a producir. No noso caso non é así. No noso caso, pois, temos que pensar que calquera persona temos que formala. Vale, porque sí que é certo que volvemos ao inicial. Claro, vai haber xente de automoción, no meu caso, por exemplo, de aquí salí moi forte no tema da mecánico, pero en electricidade era un caos para min, sabes? Ahora mismo, pois, quizá seña máis forte na electricidade, sabes? Entón, quero vos decir, o sea, non vos poñades nunca, oye, de aquí salides cunha certa idea do que vades facer, pero non vos poñades nunca, sabes, barreiras, ni nada, tirar para diante sempre, eso é fundamental. Comentábamos o comezo que tiñas 5 empresas, agora dixéchesme que, digamos, o 98% do negocio leva o tema do lixo, da reparación, da venda do aluguer, pero ao mesmo tempo hai outras 4 empresas, digamos, que en paralelo fuches creando. Sí. Foi un pouco para diversificar o risco, para non ter todos os ovos na mesma cesta, para que, digamos, esas outras 4? Eu o risco sempre o diversifiquei desde o meu primeiro momento, vale? O sea, eu sí que é certo que a día de hoxe sigo lle tendo moito respeto, entonces gústame moito a diversificación. Igual que vos decía que para min, cando acabei na outra empresa, creín que deixei de evolucionar e aprender, pois neste caso pois pásame un pouco o mismo. Hai unha palabra que me encanta e me gusta moito que son as sinergias. Vale, entonces é un tema moi importante de cara a poder facer varias cousas diferentes, vale? No noso caso, sí que é certo que hai unha das empresas ou dúas que diredes, joder, que ten que ver, sabes? Pero, sinceramente, ten todo relación, vale? Entonces, cales serían, máis ou menos? Nos partimos dunha base que é a Automoción Vilar do Colo, é un pouco o que facía todo no seu día, e o que decidimos aí, pois, foi empezar a separar un pouco, vale? Aparece outra das sociedades que se chama VCA Rent, esa sociedade o único que fai é alquilar vehículos municipais, vale, tanto camión de basura, como barredoras, como baldeadoras, como cargas laterales, un pouco variado, vale. Automoción Fene, o que fixemos foi, como tuvemos moitos clientes que nos axudaron ao principio, diversificamos todo o tema de turismo hacia esa parte, hacia Automoción Fene, vale. Nos os turismos arriba prácticamente agora non os facemos, vale, e os tocan todos pois abaixo os meus compañeros de Automoción Fene. Despois aparece Artabra Logística, vale, que é unha empresa que é a que vades decir que pinta eso. Entonces, esa bueno, empresa, pero vai sobre rodas tamén, non? Sí, esa empresa dedícase ao transporte de hormigón. Vale, entonces aí o que temos son 8 hormigoneiras transportando hormigón para diferentes plantas por toda Galicia. Vale, ventaxa desto, bueno, despois, se queredes, vos la explico un pouco, pero bueno, a maiores desto entra outra sociedade que é... VCA Rent. No, VCA Rent xa contei, Naveras e Mascaró, vale, esa sociedade, pois bueno, vamos aí a un proxectiño pequeno inmobiliario, vale, sobre unha necesidade que creemos que ten o polígono de Vilar do Colo. Bueno, este proxecto está un pouco aí en pañales e veremos a ver un pouco en que queda. E despois, pois bueno, a base do que decimos, as sinergias e todo isto, a xente o que che indica e o que vas aprendendo a base de ver o que pasa, é pois organizar un pouco fiscalmente, organizativamente, estas sociedades todas. Entón, bueno, aí aparece unha empresa que se chama Inversións Vilar do Colo que vai ser a propietaria de todas. Vale, esa empresa traballará como unha holding. Vale, un pouco explicarvos un pouco como funciona o tema que vos digo que descoñecía. Vale. Vamos a chegarnos un pouco ao caso práctico do que dicías que era o 98% do funcionamento da empresa, que é o tema do lixo, non? Nun dos titulares que li na Voz de Galicia un pouco sobre a túa empresa, sinalabas que este tipo de camións e de maquinaria de limpeza de lixo, que é grande, que é custosa, que era un problema tela parada, non? Porque entendo que aí deixase de prestar un servizo, non se amortiza, e aí é un pouco cando vos entrades en xogo, non? Poñamos, dicíasme, Valladolid, o mellor traballades con esa concesionaria. Estropease un camión de lixo en Valladolid. Como entra en funcionamento a Automoción Vilar do Colo aí? A ver, o funcionamento de Vilar do Colo, en principio, pasou porque eu veño deste sector. Entonces, claro, que me pasaba cando viña deste sector? Que cando me paraba un camión, non tiñen de recurrir.
Entonces, nós creímos, cando isto empezou a funcionar xa un pouco, cando cambiamos xa de nave, que nos pasou? A miña preocupación era, se ven un camión a reparar e de repente aparecen 5 máis, que pasa? Entonces, nós aí o que fixemos foi comprar un vehículo e poñelo en sustitución, vehículo de institución, e chamábamos un vehículo de institución, camión de basura. Cal é o tema desto? Vos, se vos fijades, seguramente nadie lle chama a atención un contenedor de basura, pero cando por fora do contenedor de basura hai moitas bolsas, o titular é importante, sabes? Entonces, pois aí empeza a afectar pois a moitos temas, sabes? A temas, pois, un tema político, pois a tema de sanidade, a tema de olores, a tema de todo, non? Entonces, cal é a circunstancia? Pois hai moitos ayuntamientos pequenos, que hai en Galicia, neste caso, vale? E, pois, só teñen un camión. Entonces, claro, que pasa cando ese camión se avería? Pois aí é onde entramos un pouco nós no elemento diferenciador, vale? Que nós, como norma general, gustanos darlle prioridade a eso, vale? O sea, damoslle prioridade a ese camión averiado, e ese camión averiado, se nun día non somos capaces de reparalo, pois sale un noso. Vale, entonces é un pouco... O que vos diferencia tamén, non? O elemento diferenciador, claro. O sea, referido ao que taller. Despois, a maiores desos, pídenos moitas veces, de feito, ahora mismo, para que os fagades a idea, salen para San Fermines. San Fermines sale un reforzo de 4 vehículos. O sea, tamén vos contratan, digamos, esos vehículos de sustitución para reforzo puntual en determinados eventos que se multiplica a xeración de residuos. Ou a maiores, imagínate, postas en marcha de servicios novos, o ano pasado tuvemos 5 alquilados nas Illas Azores, en Portugal. Vale, entonces, é moi variable, quero te dicir, sabes? O sea, sí que é certo que é maquinaria moi específica, que non é como vas a calquera sitio e alquilas calquera cousa. É un poquinho máis específica, creo, nese sector, vale? Claro, aí volvemos ao especializado e ao concreto dese sector. Exacto, sí. Eso para min é o fundamental, o sea, estar dedicado a un sector no cual, cal é a diferencia, o elemento diferenciador? O coñecemento. Sabes, ao final, copiar isto, copio calquera, comprar un camión e poñelo a alquilar. Eu son dos que digo que o copien, se aí non está a dificultade é que a mí o que me gustaría hacervos chegar a todos vós é que é fundamental o coñecemento, sabes? Ao final, facer faise de todo, sabes? Pero coñecer e saber o que queredes facer e o que tedes entre mans, para min, é o máis importante, vale? E quizás seña o que me está facendo poder estar aquí sentado explicándovos eso. Eu sou unha persona moi inquieta nese aspecto, sabes? Que me gusta saber, pois, de reparar un camión de basura, me gusta saber como funciona a fiscalidade dunha empresa, me gusta saber como funciona a administración dunha empresa, me gusta o que vos decía ao inicio, que non en recambios non me adaptei, sabes? Ahora mismo quizás seña unha das patas máis importantes nosas, vale? Porque un fallo nunha peza dun camión noso, falamos de moitos cartos. Sabes? Entón, quero vos decir, ao final, a vida vai che poñendo unha serie de dificultades que o que che están facendo é dándoche coñecemento, alimentándote, como digo eu, vale? No momento en que a mí non me puxo dificultades a miña vida, pois por eso decidín emprender, vale? E porque houve moita xente que me digamos, empuxou, vale? Porque realmente necesidade, pois non a tiñas, por decir así. Claro, bueno, ti tiñas, digamos, as costas cubertas, como se adoita dicir, porque xa traballabas nunha multinacional e xa te dedicabas un pouco o que te estás adicando sin toda, digamos, o risco e a presión de poñer un negocio en marcha, non? Que eso foi, digamos, o que máis arriscaches. E que balance, digamos, faz agora, non? Porque comentábasme que cando comezastes, pois eso, era unha nave con uns pouquiños metros cadrados, agora pasaron xa 5 anos, máis ou menos, dende que comezou todo. Xa sabes que os xornalistas gustanos moito o tema de falar de cifras, de empregados e tal, facturación incluso, cales son os números a día de hoxe? Os números, para min, quizás seña o menos relativo, sabes? Porque sí que é certo que, aínda que vos parezca unha burrada, neste tipo de vehículos, os camións cifran moito. Que quere dicir eso? Unha reparación pequena cifra unha cantidade elevadísima, vale? Nós, en total, en todas as empresas, temos unha media de 25 traballadores, máis ou menos, vale? E o grupo está en torno aos 3 millóns de euros de facturación. Cal é o tema desto? Pois, bueno, na que máis xente hai, quizás seña na do transporte de hormigón, vale, Automoción Vilar do Colo, por decir así, é un pouco a que maneja desde o tema administrativo ata todo o tema fiscal e todo ese tema. Entonces, o tema administrativo leva a Automoción Vilar do Colo e o resto de empresas, pois, bueno, na Automoción Vilar do Colo hai unha serie de mecánicos e unha serie de xente que está en recepción, en recambios, en posventa,
E a maiores deso, en Automoción Bene, pois ali hai 3 chavales, máis está un socio meu, que a verdad que son maravillosos, sabes? Dedicados un pouco máis dedicados ao tema lixeiro, vale? Por decirlo así. O tema bo é que a día de hoxe das traballo a 25 persoas, efectivamente, cadran as contas e hai unha facturación relevante, pero vayamos á parte de emprender un negocio. O sea, as noites que non dormías ao principio, mellor si as houbo, porque xusto mercaches un camión que tiñas que reparar e xa che estaban pedindo, ou seja, cales foron, digamos, as principais pedras no camiño, neste camiño que agora, digamos, que xa ves que o avión vai despegando, pero que ao comezo non debeu de ser tan guai. Eu, se che digo a verdad, non teño esa apreciación, vale? Porque eu considero que nós ainda estamos empezando, vale? Por que? Porque isto é moi difícil o día a día, o sea, noites sin dormir. Eu son unha persona que o digo moitas veces, a mí encántame dormir tranquilo, sabes? Si podes ter preocupacións, pero a mí nunca me quitaron o sono, vale? Porque ante un problema hai unha solución sempre, sempre que ti queiras, claro, vale? Hai só un problema que non ten solución, pero o resto todos teñen solución, sabes? Entonces, a miña forma de ser é esa, ante un problema, pois, hai que buscar unha solución, vaiche levar máis tempo ou menos, pero que é importante que a cabeza este descansada, sabes? Entonces, se ti non durmes, a cabeza non está descansada, e se a cabeza non está descansada, a cabeza non pensa. Entonces, é un tema que para min é moi fundamental eso, o sea, que che quite de dormir as preocupacións, non, as preocupacións arreglanse polo día, non pola noite. Vale, entonces eso é un tema importante a apuntar. Voulle deixar xa aos rapaces se teñen algunha pregunta que lle queiran trasladar a Francisco, pero bueno, contame xa para rematar un pouco por onde pasa o futuro, non? Dísme que isto é sempre un estar empezando, dicíasme un pouco que o negocio da automoción vaise completar un pouco coa inmobiliaria, quizáis, con algunha operación inmobiliaria, a curto medio prazo, por onde pasa o futuro da automoción Vilar do Colo? Pois a nós nos gustaría, de feito, bueno, ahora mesmo na nave que estamos, quedásenos un peliño pequena xa, vale, nos gustaría, bueno, temos outra parcela ali en Vilar do Colo que nos gustaría acabar de rematala e poder pasarnos a esa propiedade, vale. Ahora mesmo en flota hai uns 200 camións, nos gustaría, oye, pois, que cada vez poidan estar mellor operativos e ir renovando a flota para que señan cada vez máis modernos, para que? Para non ter tan sobrecargado o tema do taller, e despois, pois, sí que temos unha pequena ilusión que é a propia fabricación. Vale, o sea, nos gustaría, pois, nun futuro próximo, pois, ser capaces ou ben a carrozar ou ben a fabricar algo máis, vale? O sea, vamos un pouco, pois, destinados a facer cousas, pois, algo diferentes ao resto. Vale, despois nós tamén temos moito vehículo eléctrico xa. Hai talleres de turismos que non tocan un vehículo eléctrico a día de hoxe. Nós podemos decir que estamos tocando alta tensión en eléctrico, sabes? Que aínda que non o creades, a basura sempre vai moi por diante. Por que? Porque todo o mundo quere que a máxima eficacia coa mínima contaminación. Vale, entonces, pois, é un tema que tamén é, como digo eu, un reto, vale, un reto a seguir. Gustache ser un pouquiño ao reto. O primeiro, non? O primeiro en chegar... Máis que o primeiro, ao reto. Ao reto. Sabes? O Se reto alguén ainda non fai isto, vamos a ver como vamos se fai. ver que pasa. Sabes? O vamos a intentar, e iso sí que é o que che pode romper a cabeza, pero sempre polo día. Sabes? Nunca de noite. Entonces, bueno, pues é un pouco o resumen así por encima. Bueno, pois se os alumnos que hoxe nos acompañan aquí do IES de Fene, de automoción, de soldadura, que o mellor nun futuro, se a empresa que parece que vai ben, incluso poderían chegar a empregarse en Automoción Vilar do Colo, queren facerlle algunha pregunta a Francisco Fernández, abonda con que levantedes a man, se queredes preguntarlle algo, hai algún alumno que teña algunha curiosidade, incluso non só do mundo da mecánica, sino se queredes fundar unha empresa, ver como é a burocracia e ese tipo de historias. Algúnha pregunta queredes facer? A ver, pasamos de aquí ao compañeiro, tes aquí o micrófono. Como te chamas? Fran. Moi ben, Fran, pois veña, tes o tocallo aquí de Automoción Vilar do Colo, pregúntalle o que queiras. ¿Alguna vez sentiste que la empresa iba por un mal momento y sentiste ganas de abandonar el proyecto y demás? A pregunta é boísima, sabes, porque esa sensación a tuve a semana pasada. Sabes, entonces a pregunta a verdad que é moi boa, sí que é certo que a veces pasas momentos nos cales dis si merece a pena todo isto. Sabes, por eso digo que a pregunta é moi boa porque a teño moi reciente. E sí que é certo que eso porque che pasa, porque te colle mal momentos, sabes, colle xa o mellor pois nun baixón, o sea, eu non che podo decir a día de hoxe toca madeira, vale.
que teña necesidade, digamos, de abandonar porque a empresa vai a mal. No. Sabes? O sea, eu estou contento, estou encantado con todos os meus compañeiros, eu penso que somos un grupo familiar máis que, sabes, máis que un grupo de traballo, non podo decir nada malo de nadie, pero que pasa? Que sí que é certo que a dedicación que teñen as empresas en sí é moi elevada. Entonces, claro, ves na cela pequeniña, este fin de semana fixéronme padriño, fíxome unha ilusión terrorífica, sabes, e quero che decir, pasas esos momentos o que dis, merece a pena. Eu, particularmente, despois dunha semana moi mala, sigo crendo que sí. Vale, o sea, sigo crendo que sí, pero non polo tema nin dos cartos, ni de nada deso, non. Porque eu considero que o máis que aprendín na miña vida foron estes últimos 5 anos. Sabes? A pesar de que aprendín moito, estou aquí gracias ao anterior, pero estes últimos 5 anos foron terroríficos en aprendizaje. Sabes? E a min eso, pois, a verdad que me encanta. Sí que é certo que cansaste, claro, porque non descansas, ainda que de noite descanso ben, sabes, polo día pásalo duro. Vale, entonces a pregunta moi boa. A ti. Vale, pois preguntou Fran, algún outro alumno quere preguntarlle algo ao noso emprendedor, empresario de Automoción Vilar do Colo? Pois, Francisco, entón vouche pedir quizáis un último consello, non? Cando comezábamos, dicíamos que estes rapaces están como estabas ti fai 20 anos, hoxe viñeches aquí, pois, como fundador dunha empresa que nos últimos 5 anos foi funcionando e que dá emprego aquí na comarca a 25 persoas e a que lle saen as contas. Volvendo un pouco cara atrás, vendos a eles, que lles dirías? Eu solamente vos vou dar un consello, casi creo que debe de ser unha cousa que os debedes de guardar para sempre. Solamente facede unha cousa, facede o que vos guste. Vale, non fagades un ciclo ou unha formación ou unha carreira porque alguén vos dixo que eso ten futuro. Facede o que vos gusta. Equivocarse de sabios, sabes? Volver para atrás porque non estades contentos onde estades, non pasa nada. Sabes, pero pelexade polo que vos gusta. E despois tede unha cousa que é clarísima. O máis importante na vida non son os cartos. Os cartos van e veñen todos os días. Sabes, o tempo non se recupera. Vale, ese é un tema que creo que é un consello moi importante, vale? O sea, o tempo que nós invertimos non vai para atrás. E o chollo hai que ir todos os días. Sona o despertador todos os días, hai que ir polo menos a algo que che guste. O que digo sempre que é o de menos. Sabes, traballar hai que traballar, pero porque estamos pensando en que necesitamos unhos cartos, pero olvidadevos de todo eso. O que tedes é un tempo, e ese tempo o cambiades por cartos ou por sabiduría. Eso é un consello que vos dá, pois, unha persona que chegou aquí a base de esfuerzo, e, bueno, e veremos que é o que pasa, porque aquí, o sea, a xente pensa que os empresarios que, cuidado, non. Tendo en conta unha cousa, o sea, eu, en primer lugar, non son empresario, son un traballador. Vale, neste caso, que son a cabeza visible deste grupo de empresas, sí, vale, pero son unha persona máis, vale, e te declaro unha cousa, o tempo para min e para vos é o mismo. A diferencia onde está, no que o queiras invertir. Vale. Pois damos un aplauso a Francisco Fernández. Moitas gracias, Fran, por ter estado connosco, a todos os que nos ven en De Cero a 100, este programa que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación. Tamén gracias por este curso académico no que fixemos un total de 16 charlas, permanezan atentos por se hai máis. E hoy es de Fene que nos acolleu nesta derradeira charla do curso. Moitísimas gracias aos alumnos e as alumnas por estar aquí. Ata a próxima.